Primeiro xa regateou miña nai. Acordaste? Conta algo Sí. disso, conta. Miña nai, por non sei se conocería ese señor José Ojato, o director do Apóstol, da farsa. Bueno, a muller do señor José, a señora Carmen, ten unha filla en Villajuán que chaman Carmen, e teña a miña irmán Carmen, a muller de Xiné. Entón, viñeron botes de Villajuán, de homes perdeu o bote de Villajuán. Nós éramos chavaliñas aínda, pero a miña nai xa eran. E as mulleres puxeronse así en plan, daquela lavan patrón, depois non, xa non había patrón, había patrona. Pois, dixeron ao dueño do bote, mire, nós vamos a levar o seu bote a regatear cas mulleres. E ganaron o bote. Entón, cando chegaron a terra, o dueño do bote decía, hai que ver os homes de Villajuán tueron pelotas. Sí, pero as mulleres de Carril, teñen a mamada, para que o home non sabía o que debía de dar. Miña nai, señora Carmen Ajata, un irmán miña, é unha filla de Carmen Ajata. Dispós, xa había vindo, xa non foron máis, e empezamos a ir miñas irmáns, Miroca, en paz descanse, miña irmán Fita, a de Santiago, que habías de conocelo. Sí, bueno. Miña cuñada miña, Chita Maravillas, tamén viña con nos no bote. E logo íamos as patronas. E aí iba nun bote, e miña irmán Lupe, a maior de todos, iba no outro bote. Non sabía manejar tamén o timón porque non había mamado, non? Mamou máis o sacho e todo eso, e os ribeiros. E nadie quería ir con ela. Todos querían vir comigo. Se lle vira, non vos preocupedes, que vais a ganar? Bueno, se ganamos, vamos a partir os cartos con máis mans. De canto vos daban de cantidad? 800 pesetas. E agora xa non me claro como. E logo tiñamos o premio da comisión de San Fideliño.